Hay otra, hay también otra característica. Hay otra característica también bonita. Bueno, esta experiencia también, unha das cousas chulas que tivo foi, bueno, pues fixadevos como, simplemente pues con unha limpeza vegetal, o sea, que hai que excavar aí, por suposto, ¿no? E que iso vai dar datos sensacionais, non hai ninguna dúbida, pero simplemente con unha limpeza vegetal, cantos datos, non? O sea, isto é unha novidade total e absoluta, non? O sea, polo que vos decía, o sea, nos poñamos a pensar nos castrexos e pensas no castro, non? Oh, pues isto é algo que está fora. E non solamente que está fora, sino que ademais eles configuran os espazos sagrados en zonas vacías. E dices, que é a zona vacía? Pois é zonas onde non hai lugares fortificados evidentes. Entre o Monte do Gato, Betanzos, que está abaixo, e os ríos Mendo e Mandeo, o sea, un triángulo natural, non hai castros. Non hai ningún. Esta xente, os galaicos, eran gandeiros e agricultores. Esta é unha terra boísima. O sea, que non hai ningún motivo para que non haxa castros. Incluso todo este territorio hai un montón de castros como no resto de comarcas, non? Incluso nos castros vese moi ben, son elementos feitos a propósito para entre comunidades significar o seu territorio e mellormente o territorio de explotación, o sea, o que dá de comer. Entonces, por que se deixa nunha zona tan apta, non? En produción agrícola, por que se deixa así en tal? Pois por un motivo, porque se utilizan para ubicar elementos deste tipo. Porque eles consideran estes elementos como o que se chaman son chairas míticas. E aquí tamén temos que deixar os preconceitos, non? Porque unha chaira mítica igual pode ser un monte. E vos dicen, bueno, un monte é todo o contrario a unha chaira. A non ser que, arriba de todo, pues este xa achanzado. Entón, nestas chairas míticas, porque les chamaban eles así, que pode ser un mar, que pode ser un río, que son estas zonas vacías de castros, son zonas onde eles estimaban que se puña en contacto este mundo co outro. O sea, son espacios que teñen, digamos, unha cualidade de comunicación especial para eles. O sea, non somos de outra época, para nós non, ¿no? Pero como nós o que temos que intentar é saber por que isto está aquí, non? E como está funcionando, tal. En segundo lugar, isto que vimos aquí tamén coincide moi ben, vos falei antes de Manuel Santos Estévez, este gran investigador, que este señor, unha dos grandes aportes que fai é, por unha parte, os petróglifos, que os típicos, que tamén hai por aquí nesta zona, son basicamente de idade do bronce, do bronce inicial, el descubre que hai nos de idade do ferro, o sea, mil e pico anos máis recentes. Ben, e que eses petróglifos de idade do ferro están configurando tamén santuarios. Pero que pasa? Pues vamos a pensar outra vez en Asterix e Obelix. En este caso, en Panoramix, o druida. Vos acordades de Panoramix que tivera algún templo? O sea, incluso, cando fai as pocións máxicas, ten algún tipo de sitio? O fai, le estou mirando estes días, o fai, na súa casa, na aldea, no bosque onde lle cadra, nunha praia. Pero non hai un sitio especial para facer a poción máxica. E digo a poción máxica como algo pseudo-religioso, non? Así por decir algo. Entón, esta xente non tiña, ou non lle coñecemos, espacios formalizados de culto. Entón, como intentaban facelos? Pois colocaban petróglifos nunhas penedas de límite, basicamente cazoletiñas moi pequenas, por os sitios por onde iban puñan outros, e logo o importante que eran os petróglifos máis importantes se colocaban en pedras centrais e grandes. Entón, este esquema aquí tamén será. Aquí tamén será. Temos a pedra central, que onde está a moura, e o perímetro, que ese detalle non chegamos velo, ten tamén cazoletiñas. É dicir, que isto que vemos aquí está reproducindo un esquema que coñecemos que xa se facía anteriormente. Porque aquí se formaliza, e fixademos máis na palabra formalización, ¿no? O sea, porque se concreta? Pois seguramente que por estímulo
romano, non? O sea que aquí os indígenas empezan a ver que se fai noutros sitios e empezan un pouco a non a copiar, sino a decir, bueno, pues a mí me interesaba pues facer algo así, non? O sea, vou facer algo bon, porque esta señora, a deusa Navia, era moi importante, pues vou intentar facer algo pues en condicións, non? Entón, pues, de aí ven pues, o interese enorme que ten este espacio. Ben, e agora ven unha cosa para nós así moi inmediata. Vistes que nesto último estes muretes son super interesantes. Eses muros non son para facer un castelo, porque senón tiña que haber máis derrumbe. Son muros que, ainda que están moi ben feitos, bueno, pues, alguna peza seguro que se levou, pero fundamentalmente o problema que tivo foi o paso do tempo. Eses toxos, esas xestas, eses cañotos gordos que vimos, desagrega a fábrica significa os muros, os desagregan e xunto co que chove e que está en pendiente, todo sube para baixo. Entón, esta é, digamos que, unha responsabilidade de equipa da arqueoloxía que lle ten que dar solución a ese tema, non? O sea, lo que non pode ser é que veñas a limpar e que digas, aquí hai unha chulada, dollo a coñecer a todo o mundo, pero logo me desintereso de tal. Entón, comentábame, agora temos que entrar nunha fase que precisa de financiamento. Por que? Porque precisamos xente que estexa traballando aquí de forma máis continuada e xente técnica. Van continuar tamén voluntarios, queremos que sigan, nos consultamos coa xente que nos estivo axudando para que continuara, pero para que este xacimento, que foi super relevante, non solamente para a xente aquí deste concello, sino para todo o país, temos que darlle unha solución, temos que escavar, e esos muros temos que arreglalos. Entón, non só temos un problema de financiación. E unha das solucións que nos estamos utilizando é vendemos libros. Estos son uns libriños dun traballo de investigación noso, xa da equipa técnica que estamos aquí, sobre os camiños históricos da comarca da Coruña, da comarca Betanzos-Coruña, incluído Arteixo, bueno, en plan grande. É un traballo de investigación importante, moi chulo, con moitas fotos, con moitos dibuxiños, está moi ben, e comprando isto simplemente ora demostra, temos máis abaixo. O que estades facendo, o que faceríades, además de levar unha cousa moi boa, que vos lo podo asegurar, estaríades axudando a que aquí pudéramos seguir traballando. O sea que ese pouco que nos levamos coa venda dos libros, axudaríanos a poder continuar. Entón, eu con vos, por suposto, non cobro nada, que si a partir de pouco empezaremos a cobrar, pero empezaremos a cobrar por este motivo que vos digo. Por qué? Porque dentro da equipa técnica hai xente que ven de Santiago. Claro, unha vez non pasa nada, dúas non. Pero cando a cousa se convirte nun hábito, hai gastos que tampouco se pode abusar da xente. Entón, son pequenos xestos sociais que o que se nos permite é ter elementos moi relevantes como este en marcha. Sin este libro, tamén vos podo decir, sin o que nos estivemos investigando, boa parte da interpretación do sitio tamén quedaría sen coñecer. O sea que estas cousas son, pois, ás veces, pois, máis importantes do que parece. Entón, eu aí sí que, o sea, sí que temos abaixo. Valen 10 euros. Vale 10 euros. É un precio que para que nos poda quedar un pequeno contributo para o sea, vos digo que vai para eso, exactamente, para que nos podamos seguir traballando. Cool.